O cabalo é un rebelde. Pero bueno, é unha parte desta. E aquí vemos como a auga, vedes que hai buratos e todo. A auga disolve a roca, non a disolve de maneira uniforme, entonces vai disolvendo por as partes máis débiles. E o importante deste sitio é o musgo. Ainda están sin flor todavía. Onde está? Están aquí. As Epipactis elevorine, que son as últimas orquídeas en sacar flor de aquí, todavía están sin flor. Onde circulou auga a presión, non? Mirade, aí vense tubiños por onde circulou sempre auga. Entonces, ahora intentado imaginar isto fai 100.000 anos todo covas e van caendo pouco a pouco, van caendo. Vedes unha cova que caíu o teito, vese moi ben, non? Que colapsou, está aí parte del. As covas, cando teñen unha dimensión máis ou menos respetable, sempre están á mesma temperatura, se é verão ou inverno. Entón, hai corrientes de aire. E aquí temos que hai frío. Vale, a nosa intuición dicenos que a cova grande estaría aquí, non? O a cova que bota aire é esta grieta de aquí, asomada aí a cabeza. Sí, notas a diferencia de Aí, temperatura. isto é o que nos bota o aire. Aí é a nevera. Aí está o aire acondicionado. Sí, sale. Aí está a nevera. Aquí aí tiña que ver os terrones, había que explorar isto que ainda non. Sempre hai un hueco. Isto seguirá caendo co tempo, seguirá caendo, e a nivel de río, aquí os regatos que hai, os carrozos non levan auga. A nivel de río temos urxencias. Entonces, a máis profundidade, temos covas activas que están canalizando toda a auga da zona, está saindo por aí, están facendo que as covas que temos debaixo sean máis grandes e nun momento vayan a caer outra vez.